Y, por supuesto, darles las gracias porque este partido, esta agrupación y este gobierno municipal ha tenido la responsabilidad de los ciudadanos de Vilagarcía de darnos la mayoría absoluta. Así que 12 dos 21 asentos da Corporación Vilagarcía estarán ocupados por concelleiros socialistas. O resultado acadado onte dá ao equipo de Alberto Varela catro edís máis que no 2015. Podemos decir que o resultado de onte para a nosa agrupación é histórico, se consigue igualar o mellor resultado que tivo o Partido Socialista en Vilagarcía. Traballaremos como si non a tivésemos, tratando de dialogar, tratando de chegar a entendementos e acordos co resto das formacións políticas, tal e como fixemos nestes 4 anos que gobernamos en minoría. Como novidade, entran na Corporación Ciudadanos e Marea da Vila con un representante. Suso López seguirá no pleno grazas ao sillón gañado por En Común. O BNG perde un edil, pero o peor resultado é o colleitado polo PP. De 7 no 2015 pasa a 5 concelleiros. Los resultados, pues, han sido muy negativos para nosotros. En caliente no se pueden tomar ninguna decisiones, ¿eh? Tenemos que analizar, pues, mesa a mesa cuáles han sido los resultados, en qué hemos fallado y hacer un análisis y una crítica interna en profundidad. As urnas tamén acompañaron os socialistas no Grove. José Antonio Cacabelos pasou de 8 a 10 edís dos 17 posibles. Ademais, o PSOE da Illa seguirá á fronte do Concello con maioría absoluta. A pesares de que perdeu un concelleiro, os seis que conseguiu permiten a Carlos Iglesias manter o liderado.